Eu creo que a reflexión de fondo é que, evidentemente, os señores que representan En Marea dentro da súa forza estatal que Podemos non teñen capacidade de conseguir cousas para Galicia. Iso é posible facelo como fan os diputados do PP. Por lo tanto, nos reivindicamos que iso é posible, e mesmo máis efectivo que tendo un grupo parlamentario propio ou tendo un par de diputados no grupo mixto, como aconteceu, por exemplo, e recordando a AVE, cando había presencia nacionalista no Congreso dos Diputados, non? Cando o AVE era un investimento escatolóxico que todos recordamos, non? Esa é a reflexión, é dicir, a los diputados hai que xuzgalos polo que fan, polo país, polos resultados que obteñen, e non por onde militan, ou por onde están, ou se forman grupo, ou deixan de formar. Porque a experiencia o que nos di é que o máis efectivo é o que fai o Partido Popular, que é formar parte dunha gran forza nacional que está comprometida con Galicia, porque ademais ten diputados que son capaces de defender axeitadamente as demandas de Galicia.